Eu xa vexo a Mariluz aquí pois desexando que Manuel entre. De Manuel a Manuel, que entre Manuel xa no noso plató, por favor. Pero onde está Manuel? Home, pero que guapo ven Manuel. Un aplauso para este Manuel renovado. Levoulle tempo, pero ben feito un pincel. Gracias, profesor. Que tal, Manuel? Venga xunto a mí, Manuel. Hola, Que mariposa. tal? Mariposa. Volvoreta, que me chama xa, Manuel, Antes chamábame señora, ahora mariposa. Imos cambiando. Séntate, Manuel, séntate. Hoxe son tomate, que veño de tomate, Manuel. Qué guapísimo que estás, A ver, Manuel, Diga 30 usted. días que levas acompañado, a túa vida cambiou, pero dime que non parades. Que fixestes todo este Vivir tempo? así es vivir sin vivir, morir de amor. Sí, pero que fixestes todo este tempo? De festa en festa ou que? Todo o que había, todo o que podíamos. todas? Sí, Non parades. sí. E agora tendes que ir ás de Iria Flavia, non? Que atendes aí. Cando son? Son viernes, sábado e domingo, 3 días. Esta fin de semana. Sí. E como vos organizades? Porque ti de Padrón, Mariluz de Teo, como vos organizades? Ela ven no coche a Padrón ali e chamamos a festa. Claro, non vai ir andando. Pero, Justo, quero dicir, pasades días un na casa do outro, non? De momento ainda non. Pero maravilla, A ver, Levándonos de Manuel, maravilla. algunha visita a casa de Mariluz farás e Mariluz algunha visita a túa casa fará. Sí, O normal. Justo nos visitamos. Vale. Claro, Vale de momento. supoño que repartides un tempo nun lado, outro tempo noutro para poder vervos, senón é imposible que vos vexades, non? Claro, eu vou a visitarla, ela ven visitarme a min, sí. Claro. Así seguimos. Pero a visita que é de horas ou de varios días? Hasta a noite, Ah, e a noite cada un para a súa casa. sí. Eso chegará o momento que haberá que arranxalo, non? Xa te avisaré. É que claro, falamos de ir pouco a pouco, e Marcial sempre metendo aí, Marcial pouco a pouco, coñecendo, se levan un mes. Con calma, Cada un vai devagariño. a casa do outro, outro, xa se empezan a conocer, e se algún día lles apetece pois dormir unha casa do outro en habitacións separadas, pois eles mismos, o que vos conveña e que vos sintades mellor. Nos aí non nos imos a meter. Vale, mirad unha cousa, xa está ben. Nós queremos saber se sodes compatibles. E hoxe estreamos neste programa o xogo da compatibilidade. Pero antes... Este é o lector. Pero antes... Ahora toca vos a vos. Efectivamente, acaba de decir o Manuel. Marcial, levántate, pasa por aquí. Porque Quen primeiro... tarda máis en maquillar? Claro. Xa me vai Espera. meter en lío seguro. Manuel, espera, que ainda non empezamos. Imos explicar a dinámica do xogo, ver, vale? A dinámica do xogo é que nos facedes preguntas. Vale. Si eu penso que son eu a da pregunta, fago así. Si penso que é Marcial, fago así. Vale? Vale. A ver. Vou a ver que cor elixo. A que Esa- a esa que me que- vaya mellor co vestido. Esa vai moito mellor. Zapatos laranxas, Vaime mellor a tal. min esta. Toma, ala, chúpate, toma esta. Pero es que non me combina con Da nada. igual, sí que che combina Bueno, que sí, tes coa laranxa camisa. na camisa. Veña, vamos alá. Manuel, pregunta. Quen tarda máis en maquillarse? Ela. Quen ten máis memoria? Uño. Que Quen é o pensabas? máis- Que pensabas? Que era quen é o Marcial que máis tiña máis preguntón? memoria que a min? Como é? O máis preguntón. No. Bueno, anda, estamos leando. A quen lle preocupa máis a roupa? Gana el. Como que gana que él? gana? Vamos a ver, Manuel, ¿cómo Ela, que non gana? ves. ¿Cómo que gana él? Él está Cal todos dos os días... dous? Manuel, espera un momento, él está todos os días protestando polas camisas, o que se... Eu poño que No, me... vai ben. Vai ben, pero como preocúpase. protestando polas camisas. Sí. Protestas ti que requires máis man de obra que Manolo. ¿Cómo que man de obra? Sí. ¿Cómo que man de obra? Vamos a ver, man de obra ninguna, Gabriel. Vale. Entre maquillaxe, entre roupa. Nah. Pasa horas. Mariluz, Vamos a ver. Mariluz, homes. Cal dos dous? Non me gusta decir esto, pero neste caso teño que decirlo, Marcial. Cal dos dous ten a risa máis pegadiza? Ela. Ela, dixo Manuel, ela. A quen lle gusta máis a nosa mesa redonda?
Digo... Sí, é verdade. Sí, que me gusta. A mesa É onde redonda é a estará mesa... a bebida, claro. Onde estará a bebida? O café, gustame polo café. É onde está o café, sí. Cal dos dous estará aquí o que queda de agosto? Ela. Sí. Pero ti marchas de vacacións... No, eu tamén. É verdade. Os dous logo. Bueno. A cal, Pero para levantar é así, Marcial. a cal lle gusta máis as bolboretas? Eso que é para comer? Eses son os trocos de millo. ¡Bolboretas! Claro, é que Manuel di que... Manuel entra no plato e chámame a miña mariposa. E ahora escoita bolboretas e dixo que é para comer. Pensa que son para comer. Esas son as que voan, Manuel, son as que non voan. sabía. Que barbaridade. Vaya, Manuel. Quen bailou máis? Quen bailou con un dos nosos invitados? Os dous. Eu bailei con Mariluz hai un anaco, Hola. Quen será o próximo en bailar un vals? Ese. Jaime. Jaime, No. Jaime. Dixe non é o principio do programa. Sí. A mí non se me dixo nada desto, Sí. Pode ser o vals das bolboretas ou dos flocos de millo. O ninjún, que tampouco pasa As nada. bolboretas non poñas que cha come Manol. Imos facer unha cousa, Marcial. Vas ir para lá. Agora toca xogar a eles. Levalles as más, podes as levar? Ou levo eu unha por aquí? xa levo as. Confío en ti. A ver se non lle caen polo camiño. Toca vos a vos. Unha para cada un. Imos a ver se sodes Gracias, compatibles. Gracias. Gracias. Pero si queredes cambiar a Preparados, cousa non Luis, pasa nada, Quería saludar a No, unha prefiero, rapaza de así, nove anos. esa. Sí. Imos facer unha cousa. Manuel, A unha rapaza de 9 Unha anos. nena de 9 anos. Manuel. Pero ten que ser moi Escoita. rápido, veña. Todos rápido. Despois. Ahora vamos facer o test da compatibilidade. Vale. Vale? Mira unha cousa. A ver, porque claro, parece o apuntador aí. É que igual te lías, porque Está xa me liei eu. dereita a ti, Pero ainda non te fixen Foi ninguna el que pregunta. mandou. Ainda non fixen unha pregunta. Claro, pero agora tendes que xogar vos como fixemos nós. Nos preguntamos... Amigo. Ti sabes como vai, Manuel? Siga. Sabes como vai? Sí, Sí. Veña, empezo eu preguntando, vale? dalle. Quen é o primeiro en dar os bons días? Marilu da Ti non xogas, Manuel. Manuel, que? Foi ela. Ti sabes como vai o xogo? Sí, primeiro ela que dou os buenos días. Pois entón ti tela que apuntar a ela. Ah, pois é que está. Pois que te apunto. Pois que te apunto. Pero aí vai a segunda. Quen baila mellor? Ela, A ver. ela. Ah, ela dixo ti. Levanta o dedo. Puxa o sitio que te ven. Xa está. Ela toma as súas propias decisións. Veña, vou eu. Atención a esta pregunta. Quen ronca máis? Ningún dos dous. Eso non mo podo creer eu, que non ronque ningún dos dous. A ti como sabes? Porque non as coito. Ah, amigo. Entón xa que dormiches con ela. Aí quería chegar eu. Claro, perdeches no camiño, ti. Xa te perdeches. Non ibas nin viñas, e perdes no camiño. E mira que eres así, é todo tan listo. Agora xo dixestes, Manuel, e non pasa nada por dicilo. Vale, Xa me porque gusta. nós, o que face, xa che gusta máis, estás Por máis supuesto, tranquila e claro que aliviada. sí, por Ahora, Mariluz, supuesto, claro. e isto podo aclaralo, con cariño podo aclaralo. Podo aclaralo, de verdad, Manuel. É que Sí, bota de lixía. No, é botarlle moita lixivia a isto. Porque Manuel ten... Dasme permiso? Dime. Manuel ten moito medo ao que dirán. Realmente, Manuel e Mariluz de vez en cando conviven xuntos e un dorme na casa do outro. Pero a Manuel dáballe un aquel decilo no programa, ora eu fixeno co teu permiso, e porque ti te colastes. Sin nada, ni máis Porque dixestes que ela non roncaba cando dormía. Foches ti o que descubrichelo a cousa. E digo, sabes unha... Non é descubrir nada, é a verdade. É verdade, xusto, pero ten que estar tan xusto. E ao final, Non me culpes a desatouse. min, que ti te la misma. Non, eu non dixen de roncar, eu non dixen que ti Ela roncaba, tiña, ni que eu. escoita, ela fixo así, Claro, exacto. e ti xusto. dixestes, ela. Ela. E ahora mismo, que a túa resposta acaba de quedar tan aliviada, Mariluz, Así, é de que decir, respiro fondo. estámonos conocendo, de vez en cando dormimos xuntos. Claro que E que pasa, mundo, que pasa? Nada. Non coñeces, non. Si dormo con teus, Ademais. eu dormo cos meus, como que non? Ole por vos. Claro que sí. Guau, sacaste tú un peso de encima, moi grande, Mariluz, por sacaste tú un supuesto. peso de encima. Co comportamento que están tendo neste momento, xa Tócache. queda claro
que son unha parella. Ti que che toca a ti, a ver se é No, verdad. xa, pero queda máis que claro. Prepárate agora para a seguinte, que Mellor parece a cada esta vai ser a guardia- prova definitiva. Mellor parece a cada Guardia Civil. Quen tarda máis tempo no baño? Eu, Pentos levanta, eu, amañándose. sí. Vale. Atención a esta. E agora que xa descubrimos todo, tes que dicir a verdad. Vale, Manuel? Manuel faime así, en plan, a ver que me pregunta ahora mesmo. Quen deu o primeiro bico? Sí. Foi ela, ven. Quen lle deu o primeiro bico a quen? Eu. Pois levanta aí ben alto. Levanta o dedo. Vamos a ver, quen deu o primeiro bico? Eu. Pois orgullosa levanto aí. Aí está. Mariluz Ben feito. deu o primeiro bico a Manuel. Ben feito. Genial. Sí, señor. Perfeito. Isto é... Espera. Dolo agora xa. No, Entón... Bárbara, ainda no. Ac... Séntate, Marcial, que descubres Ahí todo está. sempre. Aquí perdes todas as sorpresas. Quen ten... máis gusto vestindo. Quen? Quen ten máis gusto vestindo? Mais gusto. Vestindo, sí. Ai, o mellor gano lle eu. Eu creo que aí, Aí, empate. Eu creo que aí Mariluz ten máis gusto. Porque a min gustame máis como ti ves vestido hoxe, como viñestes aquí o primeiro día. Ala, e xa o dixen. E creo que viñestes así porque Mariluz te axudou a vestirte hoxe. Si ou non? Levanta o dedo, Manuel, levanta o dedo, levanta. Levanto o dedo. Aí, hombre, xa está, xa está. Mira, Ahora que vai. imos facer a última pregunta. Vale? Quen ri máis dos dous? Yo. Levanto o dedo. Levantar, mira para aí, máis alto e imposible. ti